Neste país que ten 90.000 pisos baleiros, o señor Rueda propón que os galegos e galegas vivan en baixos comerciais que levan anos abandonados porque ninguén os quere. Viviría vostede nun deses baixos? Sí? Non? En quen está pensando cando fai esa proposta? Na xente que necesita unha vivenda ou en quen ten un baixo en aluguer que non pode alugar? En quen pensa, señor Rueda? Quere vostede vivir nun deses baixos? Mire, frente ás súas ocurrencias, nós xa lle decimos que temos propostas. Poña en marcha un plan de compra masiva de vivenda para poñela en alugueiro. Compre toda a vivenda protexida que se poña a venta e deixe de boicotear as declaracións de zonas tensionadas. Os galegos e galegas non queren vivir en baixos, queren vivir en pisos dignos, exactamente igual que vostede.